Non é un día máis, senón que o 21 de marzo está marcado en vermello para moitas familias e entidades que afrontan día a día os retos que supón a síndrome de Down. É o caso da Asociación Amigos do Barbanza, que leva tempo reclamando a dotación dunha unidade de prevención do envellecemento. Na actualidade contan con 6 usuarios afectados por esta alteración, que a través de diversas terapias consiguen mellorar a súa calidade de vida. Tania Abreu encárgase de favorecer a súa mobilidade e coordinación. Promovemos sobre todo mobilidade, un envellecemento máis activo, previr as complicacións que trae o envellecer. Estas persoas envellecen máis rapidamente, entón promovemos un pouco a mobilidade, a coordinación, traballamos os problemas de equilibrio. No eido cognitivo, Verónica Vázquez trata de mellorar a linguaxe, pronunciación e vocabulario. O que estamos a traballar normalmente con eles son, sobre todo, pois articulación, teñen bastantes dificultades, non? Como podedes ver, soplo, praxias, tamén vocabulario para que seña máis funcional no seu día a día. Malia as vantaxes que lles proporcionan estas terapias, as profesionais insisten en que non é suficiente. Daí a necesidade de habilitar unha unidade especial que permita paliar os efectos do envellecemento prematuro que afecta a este colectivo. A dotación de recursos é fundamental para evitar que persoas como Carmen ou Luís sufran un rápido deterioro das súas capacidades e poidan seguir a desfrutar das moitas actividades que lles ofrece Amigos. Facer gimnasia, facendo agora aquí na cinta, contenta. É divertido estar aquí? Sí, Sí? esta cole, esta mola.